programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. ¿Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos? Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos e hoxe analizaremos a situación de tres concellos, como é habitual. Neste caso estaremos co alcalde de Catoira, co nacionalista Xoán Castaño, que recolleu a alcaldía o pasado mes de xuño do 2023,
e que hoxe se acerca aquí a describirnos a situación do Concello e os proxectos de futuro para esta legislatura. Estaremos connosco tamén, na outro lado da ría, co portavoz do Partido Socialista de Noia, co presidente da patronal noiesa, con Fran Suárez, portavoz do Partido Socialista, que vendrá a contarnos, lóxicamente, a xestión e o balance da xestión do Partido Popular e do acordo, do pacto de goberno con Noia, noieses independientes agrupados. E abrimos este turno de análisis de intervencións facendo fincapé no Concello de Cambados. Hoxe toca o alcalde, a Samuel Lago, que está connosco. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite. Bueno, recordar para o resto da audiencia de Cambados, que seguro que o sabe moi ben, pero o resto refrescamos de memoria. No pasado mes de maio, as eleccións deron como resultado Partido Popular 8, Partido Socialista 4, Somos Cambados 2, BNG 2 e Cambados Pode 1. Cambados ten ou tiña para no censo oficial 13.671 habitantes. Vostede foi concelleiro durante moitos anos, 16 ou 18 máis ou menos. No ano 2002 recolleu a alcaldía como cese da alcaldesa Fátima Abal e era a primeira vez que se presentaba como candidato ás eleccións de... Así é, pero foi no 2022. 2022, se dixen? 2002. Non, o sea, 2022, non. Eran moitos anos como alcalde. Sí, non, 2022, ese lapso. Sí, así foi, sí. Que supón? Fágame un balance e esa primeira experiencia e que supuxo esa experiencia e ese resultado. Home, dende logo a diferencia é notable de estar, aínda que parece que acumulas unha experiencia sendo concelleiro, é moi diferente de estar nunha segunda liña, sempre estás parapetado, que é ser ti o parapeto, non? Para ben e para mal. Pero, sin embargo, eu creo que se teño que facer un balance, a experiencia foi moi positiva, ou está sendo moi positiva, tanto a nivel personal, de aprendizaxe, de crecemento individual como persoa, como tamén a nivel político. Bueno, o resultado, evidentemente, hai que ser críticos e sempre se pode mellorar, pero eu síntome satisfeito co traballo feito, a toda agora. Que balance faría desta legislatura e como está funcionando o cuatripartito? Ben, evidentemente, o cuatripartito ten as súas ventaxas e os seus inconvenientes, como todo na vida, non? Por un lado, pois, ofrece unha disparidade de criterios, ofrece máis pluralidade, ofrece distintos puntos de vista e distintas perspectivas sobre ámbitos nos que non todos opinamos igual, e iso creo que é unha gran ventaxa. Pero, por outro lado, é obvio que non sempre estamos de acordo en todo, pero iso ocurre incluso dentro do mesmo partido, non? Bueno, pois hai que negociar e hai que falar e hai que chegar a entendementos. De momento estámoslo facendo, estámoslo logrando. Bueno, isto é un cambio de tendencia importante. É o terceiro mandato no que xa non hai maiorías. É dicir, calquera que quixera gobernar iba a ter que facelo en coalición, fose bloque de dereitas, fose bloque de esquerdas, e temos que acostumarnos a que eu penso que durante moitos anos, salvo excepcións, na maior parte dos sitios os gobernos van a ser de coalición. Que necesita Cambados para estos 3 anos e pico, pero 4 anos de legislatura? Eu creo que a nivel xeral necesitamos todos os concellos, e alégrome de que algúns alcaldes do PP se estén alzando a voz nese sentido, como fixo neste plató Telmo Martín fai unhas semanas, que é a financiación municipal. Ese é un problema que temos todos os concellos e que temos que solventar, porque fomos asumindo competencias, con isto de ser o máis próximo, o máis cercano ao cidadán, ao final imos asumindo competencias que non son nosas, pero a financiación, o diñeiro que nos entra, sigue sendo o mesmo. Co cal, atopámonos nunha situación na que os recursos disponibles son moi poucos, e gracias que en Cambados pois, logramos saldar a deuda que arrastrábamos o ano pasado, e non temos deuda bancaria, pero tampouco existe unha disponibilidade de diñeiro por esa falta de financiación por moitos servicios que asumimos. Eso a nivel será, non? A nivel individual, en Cambados, bueno, eu creo que temos por adiante moitos retos nos que estamos traballando, e isto non se acaba nunca, gobernar non se acaba nunca, non? Pero eu creo que os principais retos que temos que asumir son os do medio ambiente, principalmente saneamento e xestión de residuos, nos campos os dous nos que estamos traballando arreo, con proxectos moi importantes. Por exemplo, agora mesmo estamos executando un proxecto financiado por Augas de Galicia de máis de 1,5 millón de euros, que o que trata é de eliminar vertidos da ría. En xestión de residuos estamos traballando moito tamén. E depois temos algunhas infraestructuras básicas que temos que sacar adiante.
Unha delas que estamos moi encima é o novo cuartel da Guardia Civil, que xa sufriu dous paróns técnicos e que, a pesar de que nos indican dentro do Ministerio que a obra sigue para adiante, que non corre ningún perigo e tal, pois queremos desatascala e que se remate xa de unha vez. A Praza de Abastos tamén é unha infraestructura moi importante que queremos facer neste mandato. Estamos dando pasos hacia adiante, estamos na última fase de elaboración do Plan Especial do Porto, que para que nos entenda todo o mundo ven sendo como un plan xeral de ordenación dos espacios portuarios, que é o que nos di que parcelas son edificables, cales non, e que se pode facer en cada unha delas. Unha vez que ese paso este rematado, pois a financiación a temos comprometida, esperemos que se sigan mantendo esos compromisos, non? Tanto por parte da Xunta, do Goberno Central e de Diputación, para levar adiante esa obra tan importante. E hai outras tamén, en ámbitos turístico, por exemplo, pois temos proxectada unha piscina de mareas, temos falado con Costas tamén para prolongar o paseo marítimo, etc. Construcións, instalacións de ámbito de lecer. Como están os orzamentos para este ano? Porque é unha parte importante na xestión administrativa e do Concello. Sí, é certo, os orzamentos este ano parece que a todos nos está costando, non? Ves incluso municipios con maioría absoluta que non os teñen aprobados, o cal non deixa de ser significativo. No noso caso, témolos moi avanzados, pero aínda non os temos pechados porque, como digo, como te decía ao principio, os ingresos apenas aumentan, polo contra, os gastos, especialmente en determinados servicios como o Servicio de Axuda no Fogar, que, por dar unha cifra, do 2020 ao 2024 duplicouse. Estábamos falando de un gasto de 400 e algo mil euros e imos pasar este ano a 880.000 previstos. Entón, con esos incrementos, sumado, por exemplo, ao incremento de enerxía eléctrica, coste de mantemento e conservación do centro de saúde, retribucións dos traballadores, que tamén aumentaron un 3,5%, incrementamos algo a plantilla porque cubrimos vacantes que estaban sin cubrir, plazas disponibles, e o personal, a verdade, é que é necesario, especialmente os traballadores que están na rúa, bueno, temos que axustar ata o último céntimo e en eso estamos. Que cifra barallan? Aproximada? Estamos traballando en torno aos 10,5 millóns. O Partido Popular, que é o único partido que está na oposición do quinteto das 5 forzas políticas, dice que o retraso é debido ás discrepancias, non a outras cousas. Entón, en Ribadumia, en Vilanova, a que se debe o retraso? No, eu preguntaba, me refería a Cambados. No, evidentemente somos 4 e temos que poñernos de acordo, non? En eso estamos traballando, en que haxa un equilibrio, haxa unha equidade tamén entre as 4 forzas, unha proporcionalidade, tendo en conta a representación de cada forza e tamén o peso que poden ter nos orzamentos cada partida, que hai partidas que non se pode xogar con elas, que non se poden tocar, como son, por exemplo, que che comentaba o Servicio de Axuda no Fogar, que é o coste que ten, ou a de personal, é o coste que hai. Non se pode diminuir de ninguna maneira. En tal caso, habría que tratar incluso de incrementalas. E hai que xogar con todas as variables e chegar a un consenso entre todas as forzas políticas. Para investimento, decía o señor Abal, e tendría que rescatar a cifra, pero que queda moi pouco porcentaxe do investimento, non? Sí, investimento real queda moi pouco. A cifra de investimento real está repartida, non está na única partida, senón que está repartida, por exemplo, en investimentos en centros escolares, hai investimentos en centros culturais, en vías públicas, pero o investimento real que temos os concellos, a capacidade de investir é moi pequena. Temos que depender de outras administracións e o noso gasto se vai en gasto corrente en servicios, fundamentalmente, que ofrecemos ao cidadán. Hai moitos servicios que incluso son deficitarios e que temos que tender a solventar. Un exemplo que poño que prácticamente todos os concellos temos é a recollida de lixo. É un servicio que en casi todos os municipios é deficitario. Estamos falando de cartos, señor Lago, e a oposición sigue criticándolle que hai unha mala xestión nas subvencións e que hai un pouco de deixadez ou de mala xestión incluso nas subvencións. Que ten que decir vostede e que quere decir vostede sobre isto? Teño que dicir que a oposición desconoce totalmente o funcionamento do Concello de Cambados. Por falta de interese, non é por outro motivo.
hai unha falta de interese total e ás veces unha animadversión ou unha crítica bueno, pues con intención de facer dano cando non é real. Hai moi poucas propostas, por non dicir ninguna, por parte da oposición, e todo se centra nunha crítica que ás veces é feroz, incluso con descalificativos, especialmente para José Ramón Abal, que vostede mencionaba agora, non? Non sei como referirse a él como concelleiro de Fochancas ou dicir que é unha persona sin palabra, todo con ánimo bueno, pues non sei, de mal meter, non? No caso das subvencións concreto, por poñer un exemplo, o Concello de Cambados, como todos os concellos, solicita moitísimas subvencións. E nos conceden moitas subvencións. Temos subvencións en turismo, temos subvencións en deportes, temos subvencións en infraestructuras, subvencións de mellora de espacios naturais, temos subvencións de medio ambiente, temos subvencións para emprego, e despois hai algúns outros proxectos que temos presentado a outras líneas que son moito máis ambiciosos, no que non nos concederon. Pero é que absolutamente todos os concellos lle pasa eso. Outra opción é non presentarse a aquelas nas que sabemos que temos poucas posibilidades, pero nós non preferimos. Nós preferimos arriesgarnos e se hai un 1% de posibilidades de conseguir esa axuda, aí imos a por ela. E ás veces nos sale ben e ás veces non. Pero non hai ningún tipo de deixadez, máis ben todo o contrario, que se nos pode acusar é de pretender acudir a líneas de axudas que ás veces están pensadas para pues, municipios máis grandes ou con outras eivas, non? Pero aínda así, por poñer un exemplo, as axudas para que están dentro do plan de Fondo de Compensación Ambiental están principalmente destinadas a municipios que teñen xeneradores eólicos. Nós non deixamos de solicitala. É certo que nos ven denegada, pero non por eso imos deixar de solicitala. Se o Partido Popular considera que eso é deixadez, pois eu creo que está mentindo descaradamente. É dicir, non é deixadez, é loitar por algo, aínda que sepamos que vai ser difícil que a poidamos obter. Acaba de mencionar vostede que un dos obxectivos para esta legislatura é a reforma e o novo proxecto da Praza de Abastos. Minuto de resultado, como está o tema? Porque isto ven desde o ano 14, se non me equivoco. Sí, isto está parado por tema do Plan Especial do Porto. O Porto de Cambados pertenece a Portos de Galicia, non son terrenos municipais, é onde está a actual Praza de Abastos e onde se proxectou xa desde entonces a nova Praza de Abastos. Que ocorre? Que tal como está actualmente ese plan especial non se pode levar a cabo. Entón, estivemos intentando aprobar o plan especial. Con un resultado, ata o de agora, non satisfactorio porque nos atopamos en un tira e afloxa entre Portos de Galicia e Costas do Estado, onde Costas do Estado lle indica a Portos de Galicia que debe cumprir os requisitos e Portos de Galicia lle di que non ten por que cumprir esos requisitos. Agora, o que logrei en última instancia, despois de que o primeiro informe de Costas fora desfavorable, Portos enviara un novo documento, porque quen elabora o documento é Portos de Galicia, non é o Concello. Ese documento elabora Portos de Galicia. Remitímolo a Costas para que o aprobara e nos comentaron que había algunhas eivas. Entón, antes de que informase, o que fixen foi contactar con Portos, contactar con Costas e propoñer unha reunión conxunta a tres bandas. E estou esperando que poñamos data, están contactados ambos, para poñer data e manter esa xuntanza ou esa comisión de traballo, que mellor son máis de unha xuntanza, e sacar de unha vez por todas adiante ese plan especial do Porto, que será o que despexe o camiño para poñer de novo en riba da mesa o proxecto da plaza. E o futuro do asilo, que van sendo, polémica e noticia nos últimos meses. Sí, o futuro do asilo é complicadísimo e teño que dicir que creo, sinceramente, que non sería así si no goberno de Cambados estivese outro partido. Digo claramente e con todas as letras, por duro que parezca. Por qué? Porque non é de recibo que un representante político de todos os galegos e de todas as galegas, como é a conselleira de Política Social, ou o director xeral de Maiores, un cargo público elixido e pagado por los galegos, non se digne, despois de case un ano, a ter recibido ao alcalde de Cambados para falar dese asunto. E é unha petición que se reitera mes tras mes. Todos os meses, a primeiros de mes, volvo a enviar un correo electrónico para que me atendan. Fun ali en persona, enviéilles unha carta, enviamos un acordo plenario, sin resposta ata o momento.
A única resposta que tivemos foron evasivas e unha resposta no Parlamento que viña a dicir algo así como nós non estamos para mercar pazos. Pero que nós non lle pedimos que merquen o pazo. Nós o que lle pedimos é que Cambados manteña o servicio de residencia de anciáns. Non hai na contorna ningunha residencia de anciáns pública. Esta residencia, si ben é certo que non era pública, está funcionando igual que unha pública, porque a orde religiosa que o sostén traballan de forma altruista, son voluntarias, entón o coste para o usuario é reducido. Unha residencia privada triplica ou cuadriplica o coste que ten o asilo de Cambados, que é en función dos ingresos que teña cada usuario. Non é asequible para a maioría dos pensionistas da nosa terra que ou ben cobran polo réxime do mar ou polo réxime agrario. Son pensións, na inmensa maioría deles, que non chegan a 1.000 euros. E necesitamos, ademais tendo en conta o envellecemento da poboación, unha residencia pública no noso municipio. E non vamos a deixar de loitar por ela. Petamos a todas as portas. A da Diputación, que si nos recibeu, tardou, pero recibeunos, e a da Xunta, incluso a do Goberno do Estado, que nos dixo que as competencias eran da Xunta de Galicia. A propia Diputación, do mesmo cor política, do mesmo signo político que a Xunta de Galicia, nos dixo que era competencia da Xunta de Galicia. E a Xunta de Galicia o que fai para non dicirnos que non é simplemente non recibirnos. Non? Sei que se falou por parte da voceira popular en campaña que estaban facendo xestións discretas para resolver o problema do asilo, pero ata o momento non se coñecen do discretas que son. Melloras no casco histórico, nos quedan uns 10 minutiños. Melloras no casco histórico, ruas penuís, ordenación do tráfico, aparcamentos, metemos todo nun paquete, señor Lago. Sí, a tendencia é a eliminar ou restringir cada vez máis o tráfico no casco histórico. Estamos traballando nesa línea, temos un proxecto redactado para todo o casco histórico, que redactamos ao abeiro do Plan Ágora da Deputación nos últimos meses do mandato anterior, é que a falta dunha liña, porque estamos falando de un proxecto grande e costoso, a falta dunha liña que financie eso, o que vamos é a facelo por partes. A idea é tratar de urbanizar, humanizar, máis que urbanizar, aquelas zonas do casco histórico onde apenas hai garaxes ou apenas hai accesos de vehículos, zonas de estacionamento, e reservalos para o tránsito peonil e para as zonas comerciais. Esa é a idea. Empezaríamos, por exemplo, a Praza do Concello, que ten un carril que agora xa non se utiliza, e esas áreas de entorno da Praza do Concello, e tamén no entorno da Praza de Fefiñáns queremos peatonalizar algunha rúa máis. Comercio, hostelería, asociación de comerciantes, lógicamente, zona centro, mercadillo, dinamización, en definitiva, económica. Sí, aí estamos traballando man con man, codo con codo, coa Asociación Zona Centro, que é a asociación mayoritaria que aglutina a maior parte dos usuarios, e con eles estamos facendo distintas campañas de promoción do comercio e da hostelería. Sin ir máis longe, esta pasada fin de semana celebrouse a festa Cambados Histórica, que o que busca é atraer xente da contorna da comarca e involucrala tamén no consumo no noso municipio. Pediuse a colaboración da hostelería para decorar os seus locais, para vestirse de época, e foi todo un éxito. O sábado pola tarde choveu un pouquiño e, bueno, pois non houve todo o que se esperaba, pero o domingo recuperou, e incluso o propio venres foi un día que funcionou moi ben. Ademais, hai moitas outras iniciativas, como son o mercadillo de oportunidades, como son os bonos de 3x2, o do Día do Pai, o do Día da Nai. Traballamos en moitas iniciativas, todas consensuadas coa Asociación de Comerciantes. Incluso a Aldea de Nadal, ou outros eventos que se fan como a Feira dos Espumosos ou a Festa da Vieira, tamén se fan contando con eles para que sexa todo, pois, bueno, máis consensuado posible. E aí entramos, xa continuando co tema, no paquete turístico. Aí está o vídeo de Fitur, a asistencia a Fitur, bueno, e a gran festa de Cambados e a gran festa do viño, que é a festa do Albariño, non? Sí, eu creo que en tema de turismo é unha das áreas nas que máis orgullosos nos sentimos do ben que está funcionando. Cada ano estamos incrementando notablemente o número de visitantes, pero non só por eso. Eso non é o que máis nos importa, aumentar o número, porque realmente estamos xa en unhas cifras moi boas. Realmente agora o que estamos traballando é en que no tipo de turista e na época do ano en que nos visita. E por eso nos adherimos a Pueblos Mágicos de España, fai uns anos,
e logramos con un proxecto interesante que presentamos que este ano, 2024, Cambados fora elixido Pueblo Mágico de España para todo o ano 2024. Eso está nos situando no mapa de aqueles turistas que buscan un turismo que non é de masa, sino que é un turismo máis cultural, máis de patrimonio arquitectónico ou de experiencias, turismo gastronómico, turismo enolóxico. E ao mesmo tempo tamén presentábamos o ano pasado e nos acabaron reconocendo o proxecto para ser Cidade Española do Viño e nos recoñeceron este ano 2024 Cambados como Cidade Española do Viño. Esas dúas distincións que, ademais de recoñecer o traballo ben feito, ábrenos unha ventana de oportunidades grandísima para que ese turista con máis poder adquisitivo, que non ven só a tomar o sol, sino que ven a coñecer Cambados a fondo, a coñecer a súa arquitectura, a súa historia, o seu patrimonio, a probar os viños e a probar a nosa gastronomía, están nos dando a posibilidade de abrir o abanico a todo o ano. E estamos satisfeitos cos resultados que estamos obtendo, aínda que isto é unha carreira de fondo e hai que traballalo e mantelo. Bueno, lóxicamente Cambados é a capital do Albariño. Sen dúbida. Eu diría máis, do viño blanco. E este fin de semana, bueno, estos días se celebraba o Foro Mundial de Cooperativas Vitivinícolas en Martín Codas. Está, lóxicamente, pois tamén a sede da ruta enoturismo dentro da denominación de viño da DIO Rías Baixas. Cal é un pouco a política de sendas de potenciar todos estes valores que temos aquí, que, aínda que estemos dentro que Cambados está dentro da zona noroeste máis importante desde o punto de vista turístico, hai que facer diferencias, non? E hai que apostar polos valores, a vieira, o produto local, non? Efectivamente, Cambados está integrado dentro da ruta do viño Rías Baixas, como moi ben dicías, e a sede, bueno, ten dúas sedes, Pontevedra e Cambados, unha das sedes está en Cambados, e traballamos tamén con eles para que eso siga funcionando ben. O que se está tratando de facer é de que se profesionalice cada vez máis o sector enoturístico. Tratar de deixar atrás as visitas de moita xente a bodegas e que realmente non é algo que lles interese, sino que van a velo pois, como parte máis da ruta, e centralo en xente, en visitantes, en turistas que estén realmente interesados no mundo do viño, que queiran vivir unha experiencia e que non lles importe que esa experiencia coste un diñeiro, que estén dispostos a pagar un diñeiro por esa experiencia. Esa experiencia vai dende as viñas, incluso a vendimia, por suposto, probar os viños, e pode tamén estar vinculada con un aloxamento turístico. Nesa liña na que temos que traballar para facer un enoturismo de calidade, non un enoturismo de visitar unha bodega, tomar un viño, un pincho e marcharnos, sino de vivir realmente unha experiencia vinculada coa terra, coa viña, coa elaboración e co propio viño. Señor Lago, parroquias, bueno, non só mantemento de camiños, sino que mellora, alumeado, saneamento. Como está este paquete un par de minutiños, ou menos? Pois mira, no que se refire a pavimentación de camiños no medio rural, estamos agora executando, temos dous proxectos moi grandes, que entre os dous suman algo máis de €500.000 para a pavimentación de camiños no medio rural. Estás executando agora o primeiro deles e en breve se empezará a executar o segundo. Abarca camiños en todas as parroquias e centrándonos principalmente en aqueles que conducen a viviendas ou a explotacións agrarias. Tamén hai unha liña aberta cofinanciada pola Xunta, esas subvencións que nunca nos dan, para explotacións agrarias directamente para fincas e que tamén acabamos de facer agora mesmo 3 camiños. Estamos traballando no saneamento, como moi ben dicía, temos unha obra cofinanciada con Augas de Galicia que está facendo melloras do saneamento principalmente na parroquia de Castrelo e pensamos facer algunha mellora tamén na parroquia de Vilariño, no lugar de Fornos, hai un proxecto xa redactado. Na parroquia de Castrelo tamén hai un proxecto xa redactado e presentado ao Plan Concellos, ao Plan máis provincias, chama agora, deste ano, e en Ouviña tamén pensamos facer unha mellora con unha instalación dunha depuradora, concretamente unha que se retira do Facho en Castrelo, que é para mellor capacidade e se pode adaptar ali, e por outra banda, na parroquia de Corbillón, que é a que me falta, faránse melloras das conexións no entorno da depuradora, así como unha ampliación da depuradora que está facendo xa Augas de Galicia. En Tragove. En Tragove, efectivamente.
Que pasa ca mancomunidade de municipios do Salnés? Ten inacción según os alcaldes do Partido Socialista? Absolutamente. De feito, dende a moción de censura non se convocou ni un só pleno ordinario. Non se convocou ningún dos plenos ordinarios que estaban programados. É unha inacción total. E, ademais deso, creemos que se deberían restablecer as pontes e non tratar de seguir dinamitándoas, non? Cando se fai a moción de censura, pois as relacións entre distintos mandatarios quedan deterioradas porque consideramos que foi unha moción de censura injusta, dicir, a democracia é a democracia e os votos son os que son, ben, pois conseguiron o voto de un independente e presentaron unha moción de censura. Pero unha moción de censura injusta porque se estaba censurando, que son unha moción de censura, a acción dun goberno. Considero que a anterior presidenta o estaba facendo ben, todos os alcaldes que formaban parte da xunta da Comisión Executiva, no que chamamos a Xunta de Alcaldes, participaron en todas as decisións que se tomaron e todas foron por unanimidade, co cal non se justifica ese motivo. O motivo real é outro, que é ter o poder. Que se diga, mira, queremos ter o poder. Como? A toda costa. Bueno, pois, consiguen os votos, reteñen o poder. Agora ben, a partir de aí hai que poñerse a traballar. Xa hai un anteproxecto redactado para a ampliación da ETAP, que non pode ir o presidente actual á conselleira e que a conselleira diga redacta un proxecto. Oye, xa temos sobre o que traballar, trae financiación. Non podemos seguir na insistencia de que se lle dé un salario dende a mancomunidade a unha persona que nós consideramos tránsfuga porque apoiou primeiro a uns e despois a outros e que, sendo 5 os concellos gobernados polo PSOE e só 4 os que son gobernados polo Partido Popular, pretendan que o paguemos entre todos. E non poden tampouco pretender alterar o equilibrio dese clube, que somos 5 e 4, introducindo unha vicepresidencia dunha persona externa para subvertir ese equilibrio e meter un 5-5, non? Por lo tanto, ese non é o camiño e, dende logo, nos oponemos frontalmente e con todo tipo de medidas que estén ao noso alcance. En 20 segundos, como acolleu a sentencia sobre a lei do litoral? Ben, eu creo que todo o que veña a aclarar a situación é positiva. Eu sempre manifestei así, non estaba nunca en contra do fondo da lei do litoral, nin tampouco o meu partido, nin tampouco o BNG, de dicir, nin o Partido Socialista nin o BNG estaba en contra do fondo da lei, senón que o que queríamos era que se fixera de outra forma, é dicir, que se fixera por consenso e apelando á lei de transferencia de competencias. Finalmente o Tribunal estableceu que se podía facer así e nós o que queremos é que haxa seguridade xurídica e que de unha vez por todas se deixen de poñer excusas ao desenrolo das nosas vilas, das mariñeiras principalmente. En 20-30 segundos, remarque algunha das cousas que dixo ou do que eu non lle preguntei, pero aquí pechamos que isto acabouse, este viaxe. Pois mire, eu penso que temos moitos retos por adiante, que a forma de facelos e de leválos adiante é traballar unidos. Tamén quero apelar á oposición a que faga unha oposición máis constructiva, que non sirve de nada facer oposición da descalificación, do insulto, que só sirve para xerar incluso na población un sentimento de desapego hacia a política ou de crispación, e que o que temos que facer é traballar xuntos, que as propostas que veñan benvidas son e que se estudian e que se poden valorar, pero para iso ten que haber propostas, non insultos. E ten que haber un coñecemento da administración. Se me permites un inciso, na entrevista que lle fixeches a portavoz do Partido Popular aquí neste plató, facía mención, por exemplo, a que non había listas de agarda para a sustitución dos traballadores. E non é certo, sí que as hai. Facía mención tamén a que o concelleiro de Servicios Sociais era Tino Cordal, e non foi xa nin no anterior mandato, fai 2 mandatos que Tino Cordal foi o concelleiro de Servicios Sociais, non? Quero dicir con isto que hai un descoñecemento, que non creo que sexa mala fe, pero que hai descoñecemento por falta de interese das xestións municipais e do que se está a facer. E iso conleva a facer críticas máis feroces do que realmente deben ser. Temos que acabar. Temos que acabar. Temos que acabar. Chegamos ao final. Foi un placer contar con vostede, alcalde Samuel Lago, alcalde de Cambados, hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias, moi boa noite. Mesmo digo, gracias a vos e a que metedes cando precisedes. Un placer. Volvemos despois da publicidade dos copatrocinadores que fan posible programas como este con Fran Suárez.
portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia. Non o perdón, será dentro do instante, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Fran Pérez, portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, moi ben, encantado de estar aquí. Bueno, encantado nos tamén, o sea, o que pasa que isto, bueno, levounos a vida de vez en cando, levános a que o programa estuvera descansando unha temporada e, bueno, e o COVID e todas estas cousas. Sí. Como estaba a patronal e como está o portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia? Bueno, a patronal, o que é a Asociación de Empresarios que hai en Noia Histórica, eu fui durante moitos anos presidente de Noia Histórica e, bueno, siguen ca súa actividade. Eu vou ser sempre defensor da asociación, como non podía ser de outro xeito, e teño os meus compañeiros que están hoxe traballando aí, siguen tendo o meu apoio. Siguen traballando unha situación económica moi complicada, creo que estamos vivindo unha situación económica complicada, no caso concreto de Noia moi acentuada, debido ao problema que todos coñecemos do marisqueo, como ben sabemos, vale? Este é un problema que non é único e exclusivo de Noia, pero en Noia é certo que este sector ten un peso na economía fundamental, e que está tendo repercusións, como non pode ser de outro xeito tampouco, noutros sectores económicos. Eu fai tempo que dixen que posiblemente o chegaran a pasar peor algúns comerciantes que algúns mariscadores, e creo que a xente creo que se está dando conta deso. Esa é a realidade de Noia neste momento, onde prácticamente os únicos sectores productivos eran o marisqueo e o sector servicios, comercio, hostelería, principalmente comercio, que además está sendo moi afectado, porque ademais é un problema que atende a toda a comarca, non só o Concello de Noia, e en consecuencia eu creo que se está nunha situación crítica, cando menos. O Concello de Noia conta con 14.140 habitantes. Nas eleccións do pasado mes de maio do ano pasado foron Partido Popular 7, Partido Socialista 4, Noia Independientes Agrupados 2, BNG 2 e Marea Cidadá 2. Valoración dos resultados da primeira vez que vostede se presentaba como candidato polo Partido Socialista.
Bueno, para nós os resultados son malos, non era a expectativa que tiñamos, en calquer caso esperábamos como mínimo igualar os 5 resultados. Eu teño que asumir, e asumín desde o primeiro momento a miña responsabilidade nese sentido. É certo que cando se dan resultados deste tipo atenden a condicionantes non só de unha variable, sino que hai moitas afectacións. De feito, a min o partido trasladoume absoluta confianza e en que continuara, porque é certo que houve unha regresión dun voto que despois nas xerais cambiou bastante a tendencia outra vez, pero como de castigo, o mellor hacia a nosa agrupación. Ao mellor nós tampouco fomos capaces de trasladar o mensaxe de unha forma máis eficiente hacia a ciudadanía para que comprendera cal era o noso proxecto, e optou por, seguir dando un pouco de confianza a este goberno, e posiblemente pagamos aí un pouquiño as consecuencias, pero aí estamos traballando, seguimos con o noso proxecto adiante e con toda a ilusión do mundo, e a ver se somos capaces de trasladarles a xente. É moi difícil chegar a xente, hoxe en día é moi difícil chegar a xente, é unha cousa da que eu me din conta agora estando en política. Trasladar o mensaxe e chegar a... Hai demasiados mensaxes. Hai demasiados mensaxes, os mensaxes teñen que ser, moi dunha naturaleza moi determinada, moi concretos, e a xente non é receptiva de entrada, é certo, non somos receptivos de entrada, e, é difícil. Para min, creo que de todo o que encontrei en política hasta ahora, para min o máis difícil é que a xente se conoza. Eu creo que se a xente me conocera un pouco máis ou conocera mellor o meu proxecto, tuvera un poquinho máis de apoio. Hasta que punto houve posibilidades de acordo coa tripartito? Houve posibilidades de todo hasta 0, antes. De feito, todo o mundo daba por feito que iba a haber un cambio de goberno, pero é certo que aí estábamos en mans de dous grupos municipais, por un lado os independentes e por outro lado o BNG. O BNG sempre mostrou o apoio hacia a miña candidatura, pero non quería participar en ningún tipo de goberno, nin ceder a aceptar o acordo que tiñamos cos independentes, os cales nos puxeron a nós posiblemente non tuveran moita gana de pactar con nós, porque o que nos exixiron a nós e o que se estableceu no pacto non se exixeu en ningún momento o Partido Popular. Era que a alcaldía rotativa. Que era unha alcaldía rotativa, efectivamente. Nós non tuvemos problema ningún nese sentido, quizá os descolocou un pouco eles, porque nós o que sí negociamos sempre foi programa. Eu creo que nestas negociacións, que é a primeira vez que estou, que son moi duras negociacións, eu creo que o noso grupo, posiblemente Marea Cidadá tamén, solo antepuxemos sempre por diante unha cuestión programática, nunca cuestións persoais, nin de cargos, nin de yo quero isto, ou eu quero isto outro, ou gustaríame ser alcalde, ou non. Para min non era prioritario ser alcalde, para min era prioritario cambiar o goberno e facer as cousas de outro xeito, non? E entonces, pois, eso. Ao final, eu creo, non sei, eso terás que preguntar a eles se os invitas, pero eu creo que o BNG que se equivocou, porque supoñer un cambio de goberno é un punto de inflexión radical a hora de poder practicar as políticas e demais. E eu creo que se darían conta de que foi un erro grande, tiñamos a posibilidade en un momento determinado, e hoxe poderemos estar actuando cando menos doutro xeito, porque este xeito, eu creo que unha vez máis Noia se dá conta de que non funciona. Noia está absolutamente paralizada e o goberno é o que hai, e despois deste ano a evolución e a estrategia e a forma de gobernar é exactamente igual que sempre, non cambiou nada. Dúas cousas, nunha mesma pregunta. Que necesita Noia e que balance fai desta legislatura? Casi un aniño. Eu esta legislatura defino-a como absolutamente continuista e confirmar o que a xente coñecía. Eu creo que incluso hai xente que optou, neste caso, por opcións, depositando máis, unha vez máis, un grado máis de confianza hacia un proxecto que, co tempo, determina que seguimos sempre igual. O sea, é unha absoluta continuidade. Se miramos o punto de partida de Noia de fa un ano e o que está ahora e o que evolucionou e o que se fixo é o mismo, prácticamente igual. Que é o que necesita Noia, desde o meu punto de vista? Un
programa e un plan estratégico executable que nos coloque a medio plazo nunha solución un pouco económica que hoxe por hoxe é moi crítica, como se dixen anteriormente, e a largo plazo unha visión da noia que queremos, ser no 2040 ou no 2030 ou demais. Pero eso requiere unha planificación e ter un programa de actuación perfectamente definido para acadar o resultado que queremos. E eu creo que este goberno actúa moito dunha forma aleatoria. Fai actuacións un pouco arbitrarias, dependendo do que consigue ou do que lle dan, sin ter, claro, unha estrategia definida. E iso eu creo que é o maior problema de Noia hoxe por hoxe. Noia non ten unha estrategia, todo o mundo ten un programa de futuro, unha idea do que quere que sea a súa vila ou o seu pobo dentro de un ano. Hai cousas que non se construen en 4 anos, nin en 8, nin en 12, e hai cousas que levan 20 anos facelas. É certo que este goberno leva 8 anos, porque xa levan 8 anos de goberno, e os cambios tampouco son significativos. Non hubo, en estes 8 anos, ninguna acción de goberno que creara un cambio significativo estratégico importante para o crecemento de Noia. Non hubo. Pudo haber algunha obra, un pouco aceptable ou non, aí podemos entrar en debates e consideramos que son correctas ou non. Hubo outras moi mal executadas, con moitísimos problemas, que de feito ainda están sin acabar, pero non hubo unha definición clara dunha obra que sea unha partida hacia un cambio estratégico realmente definido claro, de crecemento económico, como pode ser un polígono industrial ou como pode ser moitas outras accións que eu levaba no meu programa e que quería que se podían executar. É certo que perdemos uns anos magníficos porque ora volven outra vez as reglas fiscais, a regla de gasto e demais, os compromisos de déficit e tal, que van a facer que este tipo de actuacións sean máis complicadas. O goberno de Noia eu creo que está nunha situación económica relativamente crítica, ten unha capacidade de inversión de pouco máis ou menos 1,5 millón de euros fora eliminado o gasto de conta corrente e ten 3 eixes de incremento de gasto ora moi importantes, que non son só consecuencia da política do goberno como é, que van a incrementar considerablemente o gasto e que o van a medio bloquear. Un é os gastos de SAF, que é un problema común a calquer concello hoxe en día, todo o mundo sabemos e os concellos están aí facendo uso das famosas competencias impropias que quizá non lle correspondan, que é un abuso por parte, creo que da Administración da Xunta de Galicia, pero están elevando uns costes ás súas espaldas que non deberían, que está creando problemas financieros nos concellos, cada vez temos unha población máis envellecida, con máis necesidades dese tipo, pero que en Noia, aparte deso, se acentúan con outros dous aspectos máis. Un é o tema da xestión dos residuos, da basura, a planta de Servia famosa, que está creando uns problemas de costes moi elevados. Ahora se vai a duplicar o recibo da basura en Noia, próximamente, dos recibos semestrales de 100 euros cada un, aproximadamente 200 euros ao ano, a xente vai a pagar 400 euros, así en redondeos, por decir algo, a ver se acaba aí a cousa, porque o vexo ainda máis complicada, e iso vai incrementar moitísimo o coste do concello. Aí sí que hai unha responsabilidade, dentro do meu punto de vista, do goberno por non haber actuado antes, porque ti tens que ser previsor de esa situación e de que o contrato iba a vencer e demais. Podemos falar un programa inteiro do tema de Servia. Outro día. E despois hai un problema de xestión de personal tamén moi grave e importante para min. A RPT non se chegou a aplicar debidamente. De feito, estamos pagando indemnizacións a traballadores de xuicios que está perdendo o Concello de indemnizacións importantes. Vai acabar o proceso de estabilización e eu creo que vai ter un impacto de centos de miles de euros importante nas contas do Concello. Todo isto unido vai a facer que, unido tamén, como che dixen antes, as novas volves a establecer as reglas de gasto e compromiso de deuda e demais, leis fiscales que se paralizaron cando foi do COVID, que isto para o público en xeral a mellor é un pouco difícil de entender, pero digamos que hai unhas disposicións de lei que obligan a cumplir uns trámites de gasto e de xestión nos concellos que son importantes, e eu creo que isto é difícil de explicar á ciudadanía, aí é onde che decía eu a veces que son difíciles de trasladar cousas que son complexas para o ciudadano, que influyen directamente
na súa realidade, porque despois o cidadano dáse conta cando ten que pagar a basura e paga o doble pola basura. Aí é cando se dá conta, non? Ou cando se hoxe vamos a unha comisión, o Concello vai restringir o nivel de axuda, penso que se vai aprobar en pleno, porque teñen maioría xunto co pacto de goberno, e se van a reducir as axudas a escolares concretamente de comedor. Nun momento de máis, donde máis a xente o necesita, porque todos sabemos que o problema que hai, que falábamos anteriormente do marisco, que cando máis xente está necesitada e que vai a pasar de 50 euros ao mes a 30 euros ao mes. E aí é despois cando a xente se dá conta desto, non? Pero que hai detrás todo o que te acabo de explicar. Como hai que facer, como hai que dar a volta a todo isto para que haxa dinamización económica? Entramos no pequeno comercio, entramos no casco histórico, entramos na asociación de comerciantes, entramos tamén no chan industrial. Efectivamente. A ver, en Noia non hai chan industrial, nin se ve que esa trayectoria clara de facelo, ainda que agora de chan industrial empezamos a falar na campaña cando empecé eu a falar de buscar chan industrial e de buscar inversión privada, determinados proxectos tractores que tiraran da economía, principalmente en infraestructura turística, que é unha demanda que temos, non? Mentras non haxa chan industrial non pode haber empresas en Noia. O certo é que agora a fase de Rianxo xa está rematada e hablan de ampliar unha nova fase. En Boiro anunciou outro día Beatriz Estallo do SEA que van a comezar a segunda fase de Boiro, que era un compromiso que eu tiña con ela, que veu nas eleccións a falar deste tema precisamente. Muros tamén acabou o seu parque empresarial e pouco a pouco nós vamos perdendo as oportunidades, e é certo que hai incluso empresas de Noia que hoxe en día podían estar instaladas en Noia que tuveron que vir a Boiro, a Rianxo, mismamente a Lousame, buscando chan industrial porque non había. Se non temos eso, non hai crecemento económico. Eso é certo que é unha acción que leva un tempo, non é unha cuestión que se resolva de forma inmediata. Os procesos de crear chan industrial son complexos tanto administrativamente como sectorialmente e demais, pero se pode facer ademais sin un coste gravoso para o Concello. Eso sería un plan de actuación, digamos, a largo plazo, e a corto plazo, para min, dende logo, o máis importante e a capacidade que temos de resposta de forma máis inmediata é o turismo. En Noia temos un aspecto que é importantísimo, que é o tema do camiño, polo cal este goberno, tendo ademais un goberno amigo na Xunta de Galicia, parece que non é capaz de solucionar algo, unha demanda como o Camiño de Noia, que está reconocido por todos os historiadores como unha xustificación histórica absoluta de que o camiño de Ría Muros Noia a Santiago debería estar dentro do catálogo de camiños oficiais da Xunta, e eso todos sabemos o que supón un camiño e a riqueza que crea por onde pasa. Este goberno non fai nada por solucionar ese problema, nin tendo un goberno amigo, como che decía antes, é capaz de acabar esa xestión, e iso sí que significaría unha revolución importante xunto con, como che decía antes, determinados proxectos de inversión privada, tractores, que crearan algo de infraestructura turística. Porque se ben é certo que podemos crear ou temos patrimonio ou actividades para que ou cuestións de interés natural, gastronómico, para que os turistas veñan, tamén é certo que temos que ter unhas infraestructuras para poder atendelos. Se carecemos destas infraestructuras, tampouco podemos facer nada, non? Entonces había que dotalas. Cal é un mecanismo posible de actuar de unha forma máis ou menos inmediata? Porque aquí sí que estamos falando de respostas relativamente próximas. A ti homologanche o seu camiño, hai unha, por parte da xestión do seu destino, unhas xestións moi importantes feitas e moi avanzadas que che homologan o seu camiño e en un ano tes un rendemento considerable. Buscar proxectos tractores que de iniciativa privada. Eu tiña algúns contactos cando foi da miña candidatura que podían estar interesados en que se podían poñer en marcha. Como están as praias? Promoción turística? Mercadillo? Non, non ten praias, e as poucas que tiña pois están consideradas a Xunta de Galicia. No último listado de catálogo da playa de Testal ni siquiera figura como playa. Está prohibido o baño, aínda que o Concello de Noia quita. Hemos acondicionado a playa recentemente e hemos posto unhas pasarelas e demais. O certo que un recurso só nos queda a praia de Boa, e non sei exactamente ahora como está, pero moi limpia non está.
E nos queda a praia de Testal, que é un recurso nestes momentos perdido pola contaminación, que é outro problema grave que ten non só Noia nin a ría de Noia, sino todas as rías en xeral. Hai unha moi mala xestión por parte da Xunta de Galicia no que é respecto do tratamento dos residuos e das aguas residuais, as depuradoras. A depuradora de Noia funciona ao 20% no mellor dos casos, non hai máis que acercarse ali e ver in situ como está funcionando a depuradora de Noia. En Noia hai un montón de vertidos directos que son ilegales, que tiñan que estar solucionados, que non están solucionados. Hai unha depuradora en Ponte Nafonso subvencionada pola Deputación da Coruña do ano 2018 que non chegou a poñerse en funcionamento e que ano tras ano o alcalde di que xa vai a estar, que xa vai a estar e que xa vai a estar, que non funciona e que verte. O alcalde de Noia che dirá que hai unha inversión importante agora da depuradora ou que hubo de 1 millón de euros que basicamente para arreglar a cuberta, porque estaba oxidada e se fundía, pero para abastecemento máis que depuración, non? No, para abastecemento hai agora tamén ese outro problema grande que ten Noia, que leva desde este alcalde entrou cunha moción de censura dicindo que resolvía o problema de abastecemento da agua de Noia en 15 días. En 15 días. E desde aquel ano tras ano, un conselleiro ou unha conselleira, porque xa hubo varios, ou un responsable importante da Agua de Galicia, anunciaron na prensa que iba a comezar o proxecto, que tal, pero ou o proxecto se cambia, ou agora vamos a adquirir uns terrenos, ou agora cambiamos levamos así 8 anos. Agora parece ser que van a facer unha actuación de 1 millón de euros, ela vende como a máis grande da historia. Eu lle dixen outro día que me parecía que era posible que fora máis grande da historia, pero que tamén fora a única. Quero dicir, se repartimos 1 millón de euros en toda a historia, pois tampouco é unha inversión tan grande, non? Porque algo corresponderanos. Quero dicir, o efecto tempo aí é importante. Eu creo que non vai a solucionar o problema definitivamente, posiblemente axude algo, pero non hai. Para min o problema da agua de Noia é o pouco tempo que ten de tratamento, de que chega a agua da captación a que sale hai aproximadamente 3 horas, podemos discutir se son 2 horas e media ou 3 horas e media, e iso, cando a agua chega en unhas condicións aceptables, é xusto, pero pode ser suficiente, pero cando a agua, por calquer razón, porque hai un vertido incontrolado, porque a captación ven dun río que está, pode chegar, xa te podes imaginar o que sea o río, pois o proceso de depuración non é suficiente, e se cortan a agua, se queda o pobo sin agua, se non a cortan, e ese para min é o problema. Noia necesita ter un abastecemento de agua pois de 7 ou 8 horas que lle permita nun momento determinado, se se detecta que a agua ven mal, que se poida cortar para que en 4 horas pase ese episodio, que a mellor pode pasar, e ademais que dé tempo a tratala debidamente. Señor Pérez, quédanos moi pouquiño tempo, pero me gustaría que falara das parroquias, das melloras, dos camiños, alumeado, etc., das rutas de senderismo que poida haber por aí, e tamén incluso hasta do plan ese municipal para inspección e preservación ou mantemento dos edificios, dos inmobles que necesitan conservación urxente, non? Que como valora este proxecto para... Empezando por este punto, por exemplo, que se bateu fai pouco e demais. Eu creo que para min, e así o manifestei no pleno, este é outra das razóns que podía ser dinamizadora do casco, para min é prácticamente unha medida coercitiva, non? É unha medida de presión, de intentar inspeccionar ou arreglas a propiedade ou miraremos o que facemos, non? Eu creo que o camiño ten que ser outro. Hai exemplos ao longo de todo o territorio nacional, non só de Galicia, sino de España, que simplifican dinamizacións e recuperacións de cascos históricos, con programas debidamente diseñados por cuestións de mobilidade, cuestións de comunicacións, cuestións de... Temos que facilitar que a xente queira vivir nun casco histórico. Se ti é un casco histórico non podes acceder ca túa compra, non podes ter fibra, que hoxe é fundamental porque non che deixan pasar os cables. A rehabilitación é supercostosa porque tes que adaptarte a unhas cuestións de patrimonio e demais. Rehabilitar hoxe unha vivenda no casco de Noia, o problema que dá só lo sabe a xente que se mete. Só lo sabe a xente que se mete, que eu comprendo que hai que cumplir a lei, pero bueno, podíamos diseñar un plan que implementará estes, que son algúns casos que che estou comentando moi por encima, porque tamén poderíamos falar moito tempo, do que sería diseñar realmente un plan de dinamización do casco. Aspectos de mobilidade, de comunicacións, de acceso, de subvencións e tal. E hai moitos exemplos. Temos mal de tempo, señor Pérez.
Vale. Delle as parroquias. Fáleme algo Parroquias, nós vamos senón, empezar ahora visitas de non parroquias, porque hai sitios que están, xa cando foi da campaña nos déramos conta, e vamos empezar agora, despois dun ano de goberno, a revisar determinados puntos das quales tiñamos queixa, a ver se se fixo algo, e se non vamos a intentar levar mocións. De feito, xa estuvimos levando nos últimos meses distintas mocións respecto de algunhas cuestións deste tipo. E a outra cuestión que me preguntabas instalacións era... deportivas, alumbrado, bueno, hai recreativas. un déficit moi grande de instalacións deportivas en Noia, un déficit moi grande, e está suxeto tamén a outro problema que este goberno non é capaz de resolver, que é a regularización das instalacións deportivas do campo de San Lázaro. As instalacións do campo de San Lázaro están suxetos a costas e hai uns terrenos aí que están sin regularizar, que noutros sitios que se conseguiu a regularización, podemos falar de Poio, podemos falar de Moaña, podemos falar de Pontevedra, podemos falar de Pontedeume, podoche dicir moitísimos exemplos onde sí se acadou e se conseguiu unha desafección dese terreno e demais que permitiría actuar aí, que foi unha zona deportiva onde se invertiu moitos cartos e que agora, por cuestións dese tipo, non se pode actuar. E é unha pena porque se están perdendo. Hai unha grada para o campo de césped artificial que tiña unha subvención concedida de cerca de 200.000 euros da Diputación que non se pudo executar porque non había licencia. Política social e novo centro de saúde en menos dun minutiño. Novo centro de saúde creo que é un soño, aínda un soño. Eso é a realidade, para min é a realidade. O centro de saúde de momento é un soño, e despois creo que hai un problema de planteamento aí moi grande, porque había un compromiso ao principio de comprar toda unha pastilla, non a 3 para facer o centro de saúde, e quedou unha esquina sin comprar por non chegar a un acordo ca familia, que me parece un error estructural inmenso, e que se finalmente se executa así vai a ser algo do que nos arrepintamos toda a vida, porque un centro de saúde non é para 5 anos nin para 10. E me parece un error que non se resolva esa cuestión. Pois rematamos o tempo, pero ten vostede a última palabra para remarcar algo do que dixo ou algo do que non lle preguntín antes de que pechemos. Bueno, nada, eu quero remarcar, eu estou aquí a disposición dos veciños, foi a decisión que tomei no seu día, gustaríame estar noutra situación, porque me gustaría ter unha capacidade ejecutiva, non polo sueldo, nin por ansiar o poder, sino por ter unha capacidade ejecutiva que realmente dá unha visión distinta para poder resolver os problemas que creo que ten Noia, e creo que hai outro camiño de facelo, non? Sigo estando aquí, pelarei, intentarei chegar ca miña mensaxe, o que é a miña forma de xestionar a xente para que me dé o seu apoio, e dende a posición tamén saben todos os veciños que estou a disposición deles, tanto eu como todo o meu grupo, que é unha xente fantástica para intentar apoialos. Xa algunhas cousas conseguimos, que se cumplan. Señor Pérez, Fran Pérez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta a próxima vez, moi boa noite e moita suerte. Moi boa noite e moitas gracias por invitarme. Nos vamos a publicidade, da man dos computacionados, volvemos, recibimos a Xoán Castaño, alcalde de Catoira, con el repasaremos, lógicamente, non só a xestión, sino os proxectos para esta legislatura. Non o perdan hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico?
confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois lle damos a boa noite e a benvida ao alcalde de Catoira, Xoán Castaño. Benvido, como estamos? Pois moi ben, e moitas grazas por invitarme a este programa. Home, un placer. Había pasado por aquí xa fai uns meses o portavoz do Partido Popular, o ex-portavoz, que non sei que supón isto para a política ou que valoración fai, ainda que a tiña para despois, pero se quere empezamos por aquí, porque el me parece que veu no mes de xaneiro, cando todavía había un tema aí que logo falaremos del, que era polémico, a pirotecnia, o galpón, bueno. Pero que supón este cambio dende o punto de vista político en Catoira? Que o portavoz do Partido Popular, que ademais había sido contrincante con vostede nas eleccións. Bueno, eu enmarco nunha digamos que situación do Partido Popular, polo tanto eu pouco teño que opinar ao respecto. En todo caso, nós o que lle pedimos, e xa así o fixemos máis veces, é que o Partido Popular que deixe de facer unha oposición o non polo non, é que colabore co goberno, pero non só co goberno do bloque, senón co pobo de Catoira para acadar melloras, que ese é o fundamental. Por lo tanto, iso é o que nós esperamos neste caso. Damos os datos á audiencia, para a xente que non teña os datos frescos. Catoira, 3.295 habitantes. Nas pasadas eleccións de maio, o BNG alcanzou a maioría absoluta, aquí con Xoán Castaño frente, encabezando con 6 concelleiros, Partido Popular 3 e Partido Socialista, que estaba gobernando 2. Fágame unha valoración destes dos, aunque vostede é veterano dentro do Concello, pero, bueno, este feito de maioría absoluta para o BNG. Ben, a ver, nós é certo que fixemos sempre cando nos tocou estar na oposición, pois unha oposición seria e responsable, e moitas veces, ou a maioría das veces, con propostas encamiñadas a mellorar a vida das veciñas e dos veciños. E entón eu creo que ese punto de seriedade, de honestidade, foi valorado pola cidadanía de Catoira, e eu creo que tamén é certo que o noso paso durante prácticamente un ano menos 2 ou 3 días no mandato anterior, 2019-2020, tamén foi moi valorado polos cambios que se introduciron entre a cidadanía de Catoira e levounos á situación na que estamos agora. Por tanto, creo que é moi importante para nós e unha responsabilidade moi grande a que nos dou o pobo de Catoira. Era a cuarta vez que se presentaba usted, non? Como candidato. Ben, eu teño que dicir que eu presenteime varias veces e é certo que marchei por motivos laborais para outras terras, volvín moitos anos despois e estiven sempre a disposición da miña organización ali onde necesitaba, e é certo que eu estiven sempre onde me pediron. Que necesita Catoira, señor Castaño? Ben, eu creo que Catoira necesita, sobre todo, atender ao fundamental, que é aqueles aspectos que melloren a vida das veciñas e dos veciños. Eu creo que é un momento onde Catoira non necesita grandes obras,
necesita manter os servizos, melloralos, e podendo ser ampliar, sobre todo, e manter os servizos sociais. Eu creo que nós foi unha das facetas que dixemos e polo que apostamos, que as persoas eran o primeiro para nós, e creo que esta posición foi moi ben acollida polo pobo, e eu creo que é iso que neste momento nos temos que centrar. Fágame entonces un pequeno resumen ou balance deste casi aniño de xestión desde xuño do ano pasado. Ben, teño que decir que nós chegamos a unha... non descoñecíamos a situación económica pola que atravesaba o Concello. E unha vez que chegamos e analizando o que nós queríamos, que é o que queremos, que é manter os servizos sociais, é certo que nós tivemos que adoptar unha das primeiras medidas que non fixemos digamos que a lixeiras, despois de analizalo profundamente, e se nós queremos manter os servizos sociais, como o servizo de axuda no fogar, ou a escola infantil, ou a escola municipal, necesitamos máis recursos económicos. E é certo que tivemos que adoptar unha medida que non era do noso agrado, nin é, pero que a nós elixirnos para ser responsables. E ser responsable significa que tivemos que adoptar alguna medida, como a subida de impostos, para poder seguir mantendo estes servizos, que é o noso compromiso. Diga cales subiron e canto subiron. Nós subimos o IBI para recadar aproximadamente 140.000 euros máis, é dicir, en todos os servizos que nós digamos que subimos, chegamos a máis de 240.000 euros a maiores, que son os necesarios, porque, repito, non fixemos a lixeiras, senón que nós temos que dedicarlle máis de 150.000 euros a maiores ao servizo de axuda no fogar. Nós queremos manter a escola infantil e cústanos 70.000 euros. Todos estes son, digamos non, é así a realidade, son competencias impropias do Concello. Por que quixo, xa que estamos nesto na escola infantil, por que municipalizala? Ben, nós fixemos os nosos estudos e incluso pedimos orzamentos para poder, digamos, licitala. En ningún caso as ofertas que tiñamos eran mellores que esta de facela de xestión directa. Por lo tanto, unha vez mirado... O sea, hai aforro? Se produce aforro? Sí, hai aforro porque non tiñamos nin garantías, nin o servizo que nos ofrecían era máis barato, bastante máis caro. Nós, neste caso, o custo que temos agora na escola infantil é de arredor de 70.000 euros, e en ningún caso nós tiñamos ofertas de menos de 100.000 euros para poder leválo. Entón, nós valoramos isto e, evidentemente, adoptamos unha decisión que vai, tamén é certo, coa nosa forma de pensar, que podendo facer os servizos municipais con os recursos humanos do Concello, pensamos que é moito mellor. Decía que coñecía máis ou menos a situación do Concello, pero cal é a foto da situación económica que se topan en xuño? Ben, a foto que nos encontramos en xuño efectivamente é, digamos, cunha foto mala, pero que despois acaba sendo desoladora. Cando se maquillan as cifras para decir que o remanente de tesorería é positivo e é máis de 700.000 euros, un encontrase con que cando facemos agora o remanente é de máis de 130.000 euros, pero negativo. Iso que quere dicir? Que no anterior goberno non se adoptaban medidas para solucionar os problemas. Tirábase para diante sen mirar as consecuencias, nin se adoptaba ninguna medida que pudera paliar a esa situación. Eu podo dicir xa que en pouco máis de un ano nós rebaixamos a débeda en casi 600.000 euros. Cal era a débeda total? Eran máis de 4 millóns de euros
e neste momento, repito, son datos do Ministerio de Facenda, está en casi 600.000 euros menos. Porque creo que nós queremos un goberno eficiente e eficaz. E a veces a eficiencia e a eficacia non vai ligada ao despilfarre e ao derroche, senón máis ben ao todo o contrario, a racionalizar o gasto e saber en que hai que empregalo. En que fase están os orzamentos para este ano, señor Castaño? Nos, como outros moitos concellos, xa houve noticias, non, que apenas creo que hai 3 concellos que tiñan aprobados, nós queremos os levar neste seguinte pleno, témolos perfectamente xa diseñados, e esperemos que antes do que correspondería ao pleno neste último mes de luns, perdón, do mes de xuño, pero seguramente antes xa os levemos e os aprobemos. Que cifra barallan? En que estiman? Anda polos 4.200.000 euros en función aí de algunha pequena variación, pero que estará nesa franxa. Fai 20 días, máis ou menos, unha sentenza obriga a demoler a nave de Pirogal nos terreos de Coaxe. O Concello cambiou de postura porque antes había dado un visto bo. Como pode resumir isto para a xente, non só para os veciños de Catoira, que seguro que leron moito e que saben moito disto, pero tamén para os de Noia ou para os de Marín ou os de Caldas, para que entendan esta situación? Ben, eu resumo dunha maneira, é dicir, cando as veciñas e os veciños teñen, digamos, a razón e se unen para defendela, moitas veces, eu tampouco non vou a ser tan cego como para decir sempre, pero moitas veces consigues. Eu podo decir que cando as veciñas de Coaxe viñeron, eu daquela na oposición, viñeron alarmadas xunto a min dicíndome que quería facer aí unha pirotecnia, eu evidentemente dixen, mira, eu vou recabar a información que poida desde o Concello e estou a vosa disposición, porque é certo que, primeiro, como veciño afectado, pero segundo, como unha instalación que eu creo que ninguén a quere ao seu carón. E evidentemente, pois, cando estivemos investigando, víase que era algo que non tiña a que agarrarse, é dicir, que se faga unha comunicación previa por parte da empresa para unha galpón de apeiros de labranza, pero advertindo xa que a intención era convertila nun depósito de pirotecnia, un queda moi sorprendido. E claro... Pero a empresa engañou o Concello para obter o visto bo? Eu creo que a empresa utilizou unha estrategia, o Concello daquela gobernado por o PSOE, eu creo que hai que dicilo claramente tamén, co apoio do Partido Popular, eu creo que non fixeron, así o di a sentenza, que non fixeron o que tiñan que facer, porque a sentenza o que fixo foi eliminar ou quitarlle validez a unha resolución de setembro onde decía que todo estaba ben. Pois a xuíza dixo que non. E entón, evidentemente, desmontouse un por un todas as artimañas que utilizou a empresa e, por certo, todo o que o Concello lle daba por ben feito. Iso que quere dicir? Que non se fixeron as cousas ben. E, polo tanto, se non se fixeron ben, e os veciñas e os veciños tiñan a razón da súa parte, nós daquela na oposición estivemos ao seu carón, ao seu lado, e a partir de aí do goberno nos comprometémonos a estudar o tema a profundidade. E para iso, como sabíamos que era un procedimento irregular, pois un arquitecto nun convenio co Concello de Teo, pois fíxenos os informes pertinentes para demostrar que aquilo non tiña sostén ningún, e evidentemente, pois aí está a sentenza. É definitiva? Pode recurrir a empresa? Sí que pode recurrila, pero bueno, eso como todos, claro. Outra cousa é que despois iso teña recorrido, que eu creo que pola contundencia que manifesta a sentenza non ten recorrido. Claro, en todo caso tendría que cambiar moito o proxecto. No. O que estamos falando é que aquí non se trata de cambiar o proxecto, non. O que se trata é de que se fixo un almacén
de forma irregular, non é que haxa que cambiar o proxecto, é que a sentencia di que hai que demoler a legalidade ao seu principio. Bueno, calma para os veciños de Catoira, principalmente por Decoaxo, non cos que quedaban cerca, porque, entre outras cosas, tampouco había accesos e non había... Non, claro, é que non había, digamos, que fonte de enerxía, non había... Aí é onde se lle desmontou por parte dos informes que tiñamos os técnicos, que, bueno, para empezar, construíuse nunha parcela que non reunía os requisitos, que tiña que ter un mínimo de 2.000 metros, e non os tiña. Tiña que ter, entre outras cousas, para pero de labranza, tiña que estar vinculado a unha explotación agraria ou gandeira, e non tiña para nada, entón, está claro que non cumplía. Queda claro. Eliminación de 3 pasos a nivel por Adif, facemos un repasiño así, máis ou menos breve, por todas as facetas de xestión municipal. Hai que ter en conta que, bueno, 150 anos do primeiro tren de Galicia que chegou a Catoira, non? Os pasos de nivel todavía son complicados e todavía a estas alturas hai que andar con isto? Ben, tampouco non é difícil recordar que non hai tempo, agora non sabería dicir cantos anos, pois no paso a nivel que nos coñecemos como a Balastrera morreu un veciño. E Valga, o veciño, ten problemas tamén. Entón, Adif presentounos un proxecto para eliminar estes pasos a nivel, pero a solución que nos daba ia en contra dos intereses das veciñas e dos veciños, posto que eliminaba o paso a nivel da Balastrera e o seguinte antes de chegar a Vilar, non contemplaba un paso elevado onde era a antiga Cedonosa, que agora é Estac, e non contemplaba tampouco melloras na estación do tren. Entón, nós, nunha reunión con ele, dixemos que ese proxecto para nós non valía. Entón, nós presentámoslle unha serie de propostas e, afortunadamente, así as recolleron. A primeira é un paso a nivel peonil, elevado, para conectar a Avenida Eloi Domínguez co paseo fluvial, é dicir, onde era o antigo paso a nivel de Cedonosa. Unhas melloras moi importantes no paso subterráneo na estación, de tal maneira que vai a permitir que as persoas con mobilidade reducida ou nenas e nenos que van en carriños, pois poidan pasar perfectamente e, por certo, eliminar o paso por riba, que é un perigo para os peóns. Conseguimos manter o paso elevado da Balastrera, pero non só iso, senón que conseguimos que vayan facer unha vía de servizo que vai unir o Cacto co paso superior na Balastrera, de tal maneira que nos vai a permitir desconxestionar o tráfico na romería vikinga, polo tanto, iso para nós é fundamental. Entón, creo que isto foi unha negociación seria e responsable e que a DIF plasmaba nun documento... Tiña deuda, ademais, a DIF co Concello de Catoira. Bueno, tiña, pero nós fomos quen de arrancarlle estas melloras, que se aprobou no pleno e que así xa lle transmitimos a este organismo. Capítulo de dinamización económica dende o Concello. Chan industrial, polígono industrial, asentamento de novas empresas, como está isto? Ben, eu creo que temos que aquí anunciar, ainda que xa apareceu en algúns medios, pois desde que nos estamos, o parque empresarial tomou un impulso moi importante. É dicir, estamos falando de parcelas polo total de máis de 9.000 metros cadrados nos que se van a instalar dúas empresas ali importantes. Esperamos seguir traballando, tivemos reunións con estas empresas, coa directora ou a xerente de SEA, e isto xa é un dos primeiros pasos para dinamizar que, por certo, sí que se necesita en Catoira este tipo de medidas. E entón, imos no camiño axeitado. Turismo, xeodestino do Mar de Santiago, recuperación da riqueza termal e ese estudio, esa inversión nun estudio de viabilidade creo que de máis de 100.000 euros, non? Sí, nestes fondos nós estamos en Mar de Santiago porque
pensamos que se consiguen fondos menos interesante para nós, e está claro que nós temos aí un recurso moi importante, pero que temos que ser tamén ao mesmo tempo coherentes, non? Ese recurso sabemos que a nivel digamos que público só o Concello vai ser difícil, pero estamos mirando de elaborar un proxecto sustentável que nos faga que a Catoira se poida convertir nun destino turístico de calidade e sostible. E para iso estamos traballando con un destes recursos, que despois temos outros moitos, claro, como poden ser os petróglifos, a riqueza que temos nese aspecto. E as festas, a vikinga. Sí, claro, a romería vikinga. Eso é... Bueno, pero que iso xa é algo que leva parello, non? En calquera lugar que esteamos, nos fomos hai uns días, como se foi público tamén, pois ver a escena que se vai gravar co barco vikingo a Amenábar, e, bueno, había ali persoas que falaban de Catoira, a romería vikinga, non coñecían Catoira, pero sabían que era a romería vikinga. Por lo tanto, iso é un importante... Claro, e poñer en valor tamén as torres do oeste, sí, non? Claro, claro. As famosas torres, porque non solo eso, non? E non solo o que hai debaixo, é o que non se ve. Sí. Camiño Real, sendas, metamos un paquete nesto porque empezamos a escasear o tempo. Nós temos aí tamén dous proxectos que un deles está encamiñado a un proxecto para recuperar o Camiño Real, e que queremos facerlle unha mellora que se pode aí, pois, para ao mesmo tempo que se recupera o Camiño Real, tamén solucionar unha problemática que temos de moitos anos, coa rede de sumidoiros á altura do paseo do Mirador, e pensamos que podemos, con este proxecto, solucionar eses dous, fomentar e mellorar o camiño real e ao mesmo tempo solucionar ese problema. Falamos de industrias, falamos de polígono industrial, falamos tamén outra das fontes de riqueza que é o agro e as concentracións parcelarias. Como está este proceso? Minuto de resultado moi breve, porque... Moi breve, pois, froito da dimisión da antiga xunta local, houve unhas eleccións, como se sabe, a parcelaria divideuse en dúas zonas, zona norte e zona sur. A zona norte vai máis rápida, avanzada. Sí, dos 500 recursos hai máis de 300, 350 resoltos, e pensamos que finales do 2025, sempre que se cumpla o que nos dixeron, que poderíamos empezar a ver a final dese túnel. A zona sur estáse cumplindo algunha das demandas que pedía a veciñanza, que é que a empresa que está facendo o levantamento poña a disposición das veciñas, como xa está, os planos por polígonos para que as persoas poidan identificar as súas fincas. Comeza mañán o primeiro día para o polígono número 1, e cada vez que fagan un polígono levantamento van ir expoñendo ali para que as persoas o poidan identificar as súas parcelas. Pero eso ven a ser un avance importantísimo. Sí, un avance moi importante. Claro. Parroquias, como están? Mantemento, camiños, alameado... Bueno, sin entrar en detalle porque non hai tempo. Sí, pero nós temos aí co plan máis provincia da Diputación, pois imos, entre outras cousas, arranxar o centro social de Avalo, que está absolutamente abandonado, porque queremos darlle vida ás parroquias, porque non é só darlle vida, senón que as veciñas e os veciños desas parroquias están máis alonxadas, tamén teñen dereito a ter servizos. E, polo tanto, ese é unha dos proxectos que temos. Pois temos un capítulo importante para asfaltado de camiños que están moi abandonados, e temos tamén outro apartado pois para mellorar algunhas beirarrúas que no centro de ali de Catoira que están moi abandonados. Como está o saneamento? O saneamento... Falamos a integral do Concello. Sí, hai que recoñecelo que é moi, digamos, que ten moitos anos, é moi antigo e a veces dá moitos problemas, pero que iso xa é un proxecto de moita envergadura e que tenemos que ir resolvendo, sobre todo levando ali a aqueles sitios que aínda non dispoñen deste servizo. Que cobertura ten? Que porcentaxe podríamos ter? Bueno, alrededor do 80%, pero é certo que aínda hai
núcleos enteiros, a mellor de 14, 15 casas xuntas que non o teñen ainda. Eu creo que a estas alturas temos que traballar para levarlo a eses lugares. Instalacións deportivas e centro de día, centro social... Nós o que estamos facendo a respecto das persoas maiores é algo que xa fixemos hai 5 anos, que é levar as actividades dos maiores, o que é o CEMUMA, a todas as parroquias. Se antes participaban 50 persoas no que é as actividades do CEMUMA ali no edificio multiusos, agora ao descentralizalo polas parroquias temos máis de 120 persoas nas distintas parroquias. É dicir, van polas parroquias para que todas as veciñas e veciños teñan estes servizos. Por lo tanto, eu creo que nese aspecto estamos dando un xiro importante nestas políticas sociais. Bueno, que pode adiantar? Porque en mitad da festa da vikinga xa estará máis ou menos planificada. Que pode adiantar para a audiencia? Temos, é certo que varios capítulos cerrados, pero aínda non todos. De feito, eu que podo adiantar aquí hoxe, que tamén é importante, que é a colaboración, a disponibilidade de algunhas empresas a colaborar con nós, xa non só económicamente, senón incluso poñer a disposición do goberno e digamos que da veciñanza de Catoira espacios das súas parcelas das súas empresas para que se poidan utilizar para ese día. Por tanto, para nós ese é moi importante. Entón, quero dicir que parece que hai un grau de colaboración moi importante, de participación de empresas, e tamén é certo que distintos colectivos coa veciñanza fixemos unha reunión xa con distintos colectivos para que nos aportaran ideas para a romería, e pronto teremos outras para recoller estas achegas. Pois, señor Castaño, ten a última intervención para remarcar algo do que dixo ou de algo que non lle preguntín, pero un minutiño ou menos. Bueno, eu creo que o importante para nós é que nós queremos actuar responsablemente e facer unha administración eficaz e eficiente cos recursos que temos. E iso é o fundamental, atender as necesidades das persoas. Sabemos que nin se necesita, nin é prioritario para as persoas proxectos, grandes proxectos que levaron ao Concello a unha débeda moi complicada de xestionar. Entón, nós o que queremos é darlle solucións ás veciñas e veciños e esquecernos destes megaproxectos que non son demandados pola ciudadanía. Pois, señor Castaño, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Pois moitas grazas a vos. Hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite, moita sorte, digo. Moitas grazas. Bueno, pois así rematamos con o alcalde de Catoira, con Xoán Castaño. Estuvemos tamén con Fran Pérez, portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia, e co alcalde de Cambados, con Samuel Lago. A semana que ven, máis e mellor, se posible, moi boa noite, gracias por estar aquí. Programa ofrecido por Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad.
El proyecto Personas, premiado como mejor práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.